Señoras, señores amigos, moi boa noite, gracias por estar aí. Iniciamos unha nova programa, unha nova semana, o programa Falemos, do cal vamos a analizar tres concellos. Dende o punto de vista do goberno, primeiro teniente alcalde e portavoz do BNG no concello de Outes, Anxo Núñez, que estará connosco. Estará connosco tamén Fernando Pérez, que é o portavoz do Partido Popular no concello de Caldas. Pasou por aquí o alcalde fai un mes aproximadamente e ele virá a facer balance da xestión do bipartito, e abrimos este turno de entrevistas, de análisis no Grove, e nos imos co portavoz de Esquerda Unida no Grove, con José Antonio Otero. Moi boa noite, benvido, señor Otero, como estamos? Boa noite, moi ben, moitas gracias polo convite. Bueno, 3 días de San Martiño, que tal, como foron estas festas? Ben, tivemos o San Martiño, mas tivemos tamén a comida da terceira idade, que se realiza sempre neste mes, con todos os maiores do noso concello, e é verdad que moi ben, a verdad. Solo o sábado, que estuvo así un pouquiño afectado polo tempo, pero o resto dos días, boa temperatura, sin vento, vale? Sí, moita xente. Moita afluencia, é verdad que está recuperándose esa festa, unha labor que está facendo a comisión moi importante, moi boa, e que está facendo, bueno, pues eso, recuperar esa festa, e que a xente se quede no Grove, non aproveite ese festivo para marchar fora, como sucedía antiguamente, non? Claro, e isto máis coincide, bueno, ainda que o luns era o último día, o día San Martiño, o día 11, pero iniciábase a captura, a pesca da centola. Como está indo? Que datos ten a estas horas? Bo precio e poucas capturas? Non vi todavía os datos, sei que estaba 27, 28 nos primeiros días de loxe, e lógicamente arranca ben para o sector, e agardamos que tamén está, creo, a presentación, realizouse hoxe a presentación tamén de Santiago das Xornadas, que espero que veña moita xente ao Grove a visitar os restaurantes que son os que preparan este manjar, que non deixa ser o centolo do Grove, e esperamos que sea unha boa campaña para o sector. Claro. Canto vale o centolo, non? É dicir, non só nos cartos no mar, sino tamén en terra, porque a cantidad de turistas, creo que máis ou menos unha docea de hotéis que abren para acoller os turistas, que dicir, canta a economía move este crustáceo. Non teño verdade, pero sí que é unha cifra moi grande, moi importante. De feito, antes solía rematar na festa do marisco, remataba prácticamente a tempada, ahora prolongase uns meses máis, e lógicamente moi bo para o sector, que necesita tamén ese impulso, e esta festa ten que acabar sendo unha... Así comezou a festa do marisco, isto tampouco pode chegar a ser unhas boas festas para o pueblo e para a economía do noso concello. Xa que estamos metidos neste sector ou neste apartado, que balance fai? Bueno, primeiro do turismo deste ano, da xestión que fixo o concello e da afluencia, e entramos xa un pouquiño de chego. O concello do Grove, ao final, é un concello que non necesita prácticamente venderse para que a xente veña. A xente ven igual, fagamos o que fagamos. O exemplo estivo este ano, non? Porque de feito arrancamos, dende Esquerda Unida consideramos que se arrancou o verán pésimamente, o sea, con moitos servicios en precario, con moitas rúas sen limpar. Un dos exemplos, entras no pobo do Grove, nin os pasos peóns están pintados, nin as rúas están pintadas, co cual o turista, cando entra, xa parece que ve un abandono, e acaba vendo a porquería que poida haber polas rúas, non? Que tamén é lógico, porque barrendeiros si están traballando, pero, lógicamente, cando o teu impacto é de abandono na máis entrar, empezas a ver todos os defectos, non? E o defecto, despois a limpeza de praias, e os servicios, policía local, servicios todo tipo de servicios que requiren os nosos turistas, pero non só os nosos turistas, os nosos veciños, non? Porque, ao final, se ti non estás un pouco organizado e limpo para os veciños, pouco podes ter para os turistas, non? E aí falla a xestión do concello, a xestión municipal? Nós creemos que sí, creo que falla unha planificación. Eu, con os veciños que teño falado, cos compañeros, co grupo, consideramos que o que falaba, eu dicía, se tens unha planificación anual de mantemento, de limpeza das ervas, de limpeza das propias rúas, de pintado, no verán é un pequeno reforzo que hai que facer, mínimo, porque xa está aí. E incluso, se hai fallas por algún motivo, o propio veciño vai a salir a defender porque sabe que o pobo está limpo todo o ano. Cando ves que a xestión é pésima durante o ano,
non hai excusa ninguna. O que tiñamos que facer era agachar a cabeza e media volta, non? Porque non vías que eso tivera solución. Agora parece que se empeza a facer algo, que empezan a facer a limpeza de... Pero agora vale. Claro, que eso, que hai que facelo, hai que repoñer as farolas, hai que repoñer limpar as vellas rúas, limpar a maleza, pero eso, cando ves que viñestes dun período que é onde máis se exixe esa limpeza, e agora te pasa a facelo, vale, pero chegas tarde. É aquí o que pasou, que se chegou tarde. Porque ademais a imaxe que se levou os turistas é importante. Claro, é que iso é o que haxa fallos ou madeiras sen repoñer nos paseos, etc, non? O miradoiro que non este ben... Claro, que ao final son cuestións que lógicamente o inverno machaca moito no noso concello, non? O litoral vese perjudicado no inverno, pero que se empezas a traballar en repoñer, en un mantemento desas estruturas, vai chegar o verán e vai chegar mínima reparación, ou pode haber unha tabla que este rota, non que haiga 50 nin 100 en que a xente este tropezando con ela, non? Con o cual está dando unha mala imaxe e creando un problema aos propios usuarios que poden acabar con lesións ou con cuestións que non desexamos dentro do concello, non? E iso sempre pasa factura, non? Claro, que iso ao final... Porque ao fin é economía do grave. O concello é raro, o sea, sigue vindo a xente, sigue sendo un destino punteiro, pero vai acabar agravándose e lógicamente a xente vai acabar deixando de vir a visitarnos, non? Porque ao final se ve que sempre está igual, pois non repite. Eso é o que debería controlar un goberno para que non suceda. Claro. Falaba usted do éxito do Concello do Grove dende o punto de vista de todos os atractivos que ten, non só playas, a cantidade de segundas vivendas que hai, de chalés, de afluencia que ten e de todos, e a gastronomía que é importantísima, non? Que pasou na Festa do Marisco? Como valora? Porque moito éxito, moitos números vos, pero... Sí, ao final sempre nos fijamos en números. En números é unha parte importante da festa, lógicamente, e de feito temos pedidas as contas do que este habendo cos gastos xa comprometidos e os ingresos comprometidos para ter un balance real da festa, porque a festa non só é o que se vende ali dentro, sino o que se gasta e o que se xenera por outro lado. Pero, todos entendíamos que ao non haber unha ponte, lógicamente o descenso iba a ser notable. E despois xuntouse que, os 3-4 días ou 5 que estiveron de mal tempo, que igual non invita a que, polo menos, as proximidades que se acerquen. O de fora, que xa tiña programado, vai a vir igual, pero a proximidade que notouse no primeiro fin de semana, o sábado ou domingo, que a xente de proximidade non se aproximou, non se acercou ao Concello, ou polo menos na mesma afluencia que facían outros anos. Si sucedeu o sábado foi un día festivo, si foi un éxito rotundo, a verdad que polos datos que nos comunicaban algúns dos funcionarios, que pode ser incluso que o día propio de máis ventas de toda a historia da festa, un día solo. Entón, en xeral, non creemos que económicamente ou en números de ventas non creemos que fora desastroso, que fora malo. O que hai ao redor da festa, porque a festa non só é os estar de comer, pois creemos que se podría haber mellorado moito máis. Xuntouse o que é o tema de ruidos, de concertos e tal, as queixas veciñais, que xa levan anos facendo, a xestión da cafetería, que se pode dicir que tampouco foi exitosa, aínda que tamén vimos de anos atrás, donde en vez de cafetería se converteu nun pub, isto non se converteu este ano, sino levamos xa varios anos no que eso xa é máis un pub, e así que hubo un choque entre todas ese tipo de cuestións, que son mellorables e que hai que buscar a fórmula para melloralo. Lógicamente, nós estamos dispostos a participar nesas melloras se nos deixan facelo, claro. Se non nos deixan, pois pouco podemos facer para melloralo. A crítica, non? A crítica ou digamos que a queixa, non? A ver, a nosa queixa, nós sempre procuramos, así levamos facendo moitos anos, e procuramos sempre a nosa crítica ao que se fai e aportando as solucións e ideas para melloralo. Non somos do no polo no, nin de criticar por criticar. Lógicamente, o que ten crítica ten solución. Se é criticable porque hai solución. Nós sempre ofrecemos a solución. E na Festa do Marisco nós temos propostas para melloralo, na que podemos mellorar o entorno, ofrecer máis cousas aos nosos veciños e aos visitantes, porque ao final
englóbase en ir a comer, e a partir de comer a xente anda un pouco aboiada polo pobo sin saber que facer. Antes había unha carpa institucional onde se ofrecían exposicións mariñeiras, ten habido unha carpa xa propia dunha exposicións que era o que agora é a Salazón, estaba ali antiguamente, e sempre dicimos, podes acercar elementos da Salazón, promocionar a Salazón, invitalos a visitar rutas que hai polo Concello, a Toxa, San Vicente, a Siradella, temos elementos que podemos aproveitar para que os visitantes fagan esa pequena ruta ou esa pequena paréntesis entre xornada de comer e comer, non? Porque non vai a ser todo eso. Pero parece que non sei se que non teñen ganas de... Requiere traballo. E cando requiere traballo, aquí parece que o que genera traballo hai que intentar eliminalo, non? A carpa estaba indo a menos, como estaba indo a menos, quitámola. Ten habido... chamabanlle o Centola Park, que era unha zona para os críos, para que tiver, eliminouse. Vais eliminando todo o que non ve que dá problemas e que non... eliminámoslo, e con eso non avanzamos, estamos indo para atrás. Claro, isto non é vir a un restaurante comer e marchar, non? Claro, que lógicamente é promocionar o noso concello, e a mellor forma é invitalos a que conozcan o entorno, non que se queden solo na zona do Corro, non? Eso é o que queremos que falla a festa nestes momentos. E ademais, a campana do Centolo que empezou onte luns, día 11, acabará o día 8 de decembro. Tamén se suma a isto o Centolo Larpeiro, que será a finales de mes. Que levaron a Centola de Ouro este ano, que é unha labor que fan bastante de promoción. Que axuda a desestacionalizar, non? En épocas baixas, que é cando se fai todo isto. A festa do marisco é desestacionalizar o noso turismo, pero agora, se sumamos isto, pues, lógicamente, todos os elementos que vayan a promocionar a máis aló do que o que o verán, pois é unha boa fórmula, non? Señor Otero, bueno, como están os orzamentos de cara... Bueno, primeiro, e cerramos o tema de cara ao Nadal que se vai. Cal é a proposta do Concello para o Nadal? Pois ata agora non temos ninguna noticia do que van a facer. Sabemos que, polo que nos entramos outro día, que iban a ampliar o orzamento mínimamente para alumeado. Parece que o efecto caballero parece que chega a todos os concellos e que hai que lógicamente alegra o concello e alegra que a xente saia nunha época que tamén é de frío e casi quedar na casa, non? Entón alegra que anima a xente a ir ao comercio local, co cual está ben, pero ten que vir ligada de máis actividades. Ata agora non coñecemos, sabemos que algunhas actividades se están facendo ou se queren organizar, entón non podo dicir algo que lógicamente non somos nós responsables desa área. Perfecto. E os orzamentos, que datos manexa Esquerda Unida sobre a situación económica do Concello e orzamentos do ano que ven, que todavía están sin... Sí, bueno, nos tivemos... Pleno fai dos días, sí, a incorporación das participacións dos ingresos do Estado que viñan a maiores este ano, unha cuestión que nós xa sabíamos dende decembro do ano pasado, e que xa en algunhas veces xa temos avisado o Concello que este ano tiña máis cartos que nunca en canto a ingresos do Estado. En agosto tivemos primeiros contactos para un orzamento, xa nos mandaron un borrador anterior, e nós xa advertíamos que había máis formas de ingresar. Tiñamos un orzamento naquele momento de 11.800.000, 700, e nós dicíamos que cos datos que nós tiñamos e os que nos estaba presentando que podíamos chegar a máis de 12 millóns de orzamento. E así foi, incorporaronse as cuestións que nós dicíamos, onde parte delas, porque non sabía moitas máis, e se nos presentou despois un borrador de 12 millóns e pouco. E outro día no pleno, pois a verdad que cando lle dixamos que unha das cuestións pola que non se negociou o orzamento era que non se baixaban o salario, porque era unha das nosas riñas vermellas para negociar, pois xa falaba que era culpa de que había 14 millóns de gasto. E pode haber 14 millóns de ingresos, se quixera. Porque que temos, hai formas, hai moitas partidas, moitas líneas de ingresos que están paralizadas desde moitísimos anos. Tema multas, tema terrazas, tema outros tipos de ingresos que podrían vir, que están paralizados. As tasas municipais que moito di que votamos abaixo ano pasado, nós non estamos porque as tasas son os impostos son os que necesarios para que os servicios públicos funcionen. Lógicamente son necesarios, o que non pode ser é que nos presente unha subida do IBI xeneralizada para todo o mundo.
Nós o que dicimos é, pois, se hai que subila, pois habrá que subir as segundas residencias, habrá que subir as vivendas vacías, habrá que un incremento maior e ir paulatinamente pois as persoas máis vulnerables, pois intentar que non teñan esa mesma incremento ou ese mesmo gasto no IBI, non? O que non pode vir a 4 días de un pleno dicirnos que quero subir estas tasas, quero subir a tasa de vehículo. Están prorrogados desde o ano 22, non? Desde o ano 22, sí. Agora están cubrindo bastante ben. Sei que para o ano van a vir máis, porque entrará o tema da basura, do lixo, a nova lei do lixo, entra o da servicio de axuda no fogar tamén se incrementou, e lóxicamente incrementas. Pero volvemos a dicir, hai fórmulas para poder recaudar máis ou incluso reducir en algún aspecto que se podría facer. Pero lóxicamente non lles interesaba negociar, e lóxicamente, visto que pasaba no último ano, nos propoñíamos eso, que se tiñan que reducir o salario porque non estaban executando o traballo que nós considerábamos que era correcto para eses salarios. Bueno, estamos en 9 meses, 10 meses de legislatura. Como definiría vostede o que se leva feito e o que falta por facer? Que necesita o Grove, según Esquerda Unida, señor Otero? Creemos que necesita unha planificación do que se quere. Nos levamos tempo falando de que non se pode a salto de hai aquí uns cartos, vamos a intentar gastar o que estamos honesto. Aquí fixos un auditorio e non hai persoal para tratalo. Aparte de que se fixo de unha maneira que ten carencias en canto a estrutura, en canto a o que está sucedendo con el, que hai zonas de inundables que se están rompendo baldosas, que está deteriorado, parece xa vello e ten un par de anos. Co cual non se pode organizar unha cousa sin saber como levar adiante a continuación. Compramos o edificio que era das Monxas, meteus ali a Fasal, levase un ano e medio falando de traer a vellos tempos de baixalo onde están para esa zona, non se baixa porque non está planificado como tal. Meteus o pai, vamos metendo unha sala non sei quen, outra sala que vaya necesitando, pero o edificio está sin reformar, está sin planificar que é o que se quere. E logo, no seu grupo leva pedido os planos dese edificio para poder ver que podríamos propoñer para cada zona. Seguimos agardando por eses planos. O que falábamos antes do mantemento das rúas, o mantemento dos espacios, mantemento dos edificios públicos, de calquera, dos pabellóns, dos colexios. Se non hai unha planificación anual, despois, cando ven unha reforma concreta, vai haber moito maior gasto do normal. Entón, creo que o que falta é eso. Aquí hubo unha deixadez, como un pasotismo durante todo este ano. Agora empezan a facer algunhas obras, porque hai un remanente, que todo hai que dicilo, que nós tamén forzamos para que se aumentase o gasto dese remanente a hora de executar obras, e danos a impresión de que vai chegar decembro e que non se vai executar todo ese remanente, e ao final eses cartos vanse perder, porque non se poden prorrogar nin volven a quedar como remanente, co cual vemos que hai unha falta moi grande de planificación. E se diferenciamos o que é o casco urbano do resto, de os núcleos, de zonas turísticas e menos zonas turísticas, pero aí que? Bueno, pouco podemos diferenciar de zonas turísticas ou non, porque ahora xa está masificado prácticamente toda a zona, non? A zona de San Vicente, a zona de Ardi, a zona os que son os barrios máis alonxados, xa tamén están masificados en canto a turismo. Pero sí que tamén existeu un abandono hasta agora, e continúa en canto aos barrios, non? A zona de San Vicente sempre foi unha das máis abandonadas en canto a servicios. Sí que ten un concelleiro ali, pero non vemos que se avance en ese aspecto. Zonas como Meloxo, como Virxe das Mareas, como Ardia, zonas abandonadas en canto a un mantemento diario. Ao final, onde máis queixas hai en canto a limpeza dos beirais e da maleza, e nas zonas que máis queixas hai, porque é onde menos se acaba pasando a facer ese traballo. Entón, nós sempre planteamos un planning de traballo xeral, pasar cada certo tempo para ir facendo ese tipo de arranxos, comunicarse cos barrios, saber cales son as demandas que teñen e ir planificando a que zonas se vai ejecutando cada ano as melloras que necesiten en cada unha delas. Dous conceptos que non saliron todavía, un é o centro da Sal e o outro é a Illa da Toxa. Que propón Esquerda Unida?
a salgadeira ou o salazón que lle chaman, lógicamente necesita unha reforma e musealizalo. Primeiramente é saber que queremos facer con iso, musealizalo de verdad, porque non está musealizado, non está dentro do circuito de museos, organizar hai moitas cousas repetidas. Temos a compañeira Susana, que é a experta en turismo, e a que nos planifica moitas veces ese tipo de cuestións, traballou incluso nese espacio e coñeceo. Sempre dicimos que hai que facer unha reestructuración dese espacio e musealizalo. Primeiramente xa arranxarlle o tellado canto antes, porque senón vai acabarse perdendo moitos elementos dos que hai nese espacio. E na Toxa necesita unha revitalización. Necesitamos un plan integral de traballo, un plan para revitalizar ese espacio. Ao final, o Monte Central tamén hai que mantelo, porque é unha fonte de turismo ali que despois repercute no resto, pero hai que sentarse e planificar entre todos os sectores, coa xestión da Toxa, para ver como impulsar ese espacio novamente. Foi daquela época do esplendor, ahora parece que está indo cada vez a menos. Sí, non? Vostedes teñen esa sensación. Sí, a sensación de que está indo a menos. De que non ten o esplendor que tuvo, non? Xa non é como antes, eso de víamos a Toxa, non se escoita tanto como se escoitaba antes. Antes era moi típico de fun a Toxa, non coñecían o Grove. E foran a Toxa. Era o reclamo. Era o reclamo para o povo, pero agora parece que está indo moi ben. Pillaron o Xabarín xa ou non? Pois creo que están pillando bastante, pero non hai un solo, hai varios, algún que estivo polo povo, non sei se estarían, sempre os compañeiros, ese foi ao Concello pedir un espacio como dos burros, veu o espacio que lle deron os burros e que querían tamén unha parcela igual no Toxa. Foron pedir audiencia, pero non lle deron. Política social, señor Otero. Política social, pois levamos unha das cuestións que tiñamos no noso acordo co goberno inicial, porque xa era unha moción aprobada dende hai tempo, unha parte desa política social era de crear unha base de datos de persoas que viven soas, co propósito de metelas dentro do circuito de veciñanza, que puderan dar as actividades, que axudas, crear unha rede incluso de axuda veciñal, con ese tipo de cuestións. Pois é unha cosa que quedou que non son capaces de executar. O tema de vellos tempos, nos propoñíamos tamén que houbera servicio de comedor, parece que o servicio non era moi axeitado, esos son os datos que nos van dando, que non sabemos se son reais ou non, que non había esa demanda para poñer un servicio de comedor, pero sí que anda de mañán era necesaria. E, lógicamente, darlle o espacio que necesitan, que era na zona das Moixas, para que teñan mellor, que non están mal na zona que están, e, lógicamente, lle máis cómodos pola hora do transporte, pero sí que ubicar o que era a zona toda de servicios sociais nas Moixas, pois era unha boa fórmula. E queremos que hai moito no que se pode avanzar nese dalo de axuda no fogar, pois mellorar o servicio, sacar a concurso dunha vez por todas o servicio, porque leva prorrogado, se non me equivoco, dentro do 2019, prorrogado dunha maneira que non sabemos, fórmulas legais que existen, pero que non é a fórmula correcta para levar a xestión dese servicio, co cual tampouco podes exigir moito máis do que realmente se debería exigir, que tamén ter as traballadoras en boas condicións e que prestar o servicio moito mellor do que... En que punto, situación, minuto e resultado do Pexón? Pois as últimas noticias, de feito, aprobouse en pleno unha adenda para o Pexón, que polo visto que xa está todo redactado, xa está adaptado a normativa que polo visto a Xunta solicitou. Todo isto con datos do pleno e de pouco máis, porque non temos información concreta sobre, de ter reunións propias do Pexón, non tivemos ninguna dende hai anos. Todas as preguntas que vamos facendo en pleno, ou en algunha reunión, digamos, que temos para outro tipo de negociación, pois vamos averiguando cousas. E, polo visto, está todo listo, faltaban eses 40.000 euros para pagar a empresa para que pudera soltar o informe a toda a documentación, co cual me imagino que se todo vai ben, non sei se neste ano irá, pero se non agardo que como moi tarde, en xaneiro, tiña que ir a pleno, que é outra vez a aprobación a pleno, e faltaría que vai a Xunta aínda para a aprobación final. Non, a exposición xa non habría, xa sería a aprobación aprobación que lle pertence a definitiva, que lle pertence ao Concello, digamos, e pasaría a aprobación definitiva da Xunta, con cual é onde se pode prolongar en tempo.
lógicamente, nós xa o fixemos en maio do ano pasado, cando se nos truxo naquele pleno antes das eleccións, xa aprobamos, porque o que dixemos era, claro, ahora mismo non sabemos se este é o mellor plano, pero é o plan que hai. É mellor ter un mal plan ou un plan regular que non ter plan agora mesmo, non? Entón, creemos que canto antes ten que vir, porque sí que está moito desarrollo do Concello tamén está paralizado por culpa desta... A iniciativa privada... Iniciativa privada, incluso a propia municipal, ao final é necesario para desarrollar, e de feito creemos que o plan que saia agora xa vai estar prácticamente desfasado, porque xa hai moita construcción, moitos cambios que fixo o propio Concello que non estarían, que xa non están contemplados nese pexón, co cual despois hai que empezar xa a redactar novas modificacións. Señor Otero, foi o noso tempo, pero ten a última intervención para dicir o que vostede queira ou remarcar algo do que dixo ou algo novo que eu non lle preguntín. Nada, simplemente que eso, nos levamos desde os últimos 8-10 anos intentando axudar ou colaborar ou participar para que o Concello avance. Lógicamente, gustaríanos telo mandato, telo goberno, non puido ser, pero estamos traballando para tal, temos as persoas preparadas, temos un equipo que sabe como facer as cousas, lógicamente agardamos que intentar convencer a veciñanza de que co noso proxecto, co noso traballo se pode avanzar moito máis que agora mesmo. Señor Otero, foi un placer contar con vostede nesta edición de Falemos. Un placer é noso. Hasta unha vindeira ocasión, moitas gracias, moi boa noite. Boa noite. Do Grove nos vamos a Caldas e recibimos a Fernando Pérez, portavoz do Partido Popular. Non o perdan, será dentro de un instantiño hasta ahora mismo.